O domingo 10 de maio celebrouse na Rúa a primeira edición da Carreira e Andaina contra o Cancro. No medio deste boom do running, o Club Atletismo da Rúa salta cun acto de unión entre deporte e solidaridade, celebrando a primeira carreira e andaina contra o cancro polas rúas da Rúa de Valdeorras. Neste evento deportivo, todo o recadado foi doado á Asociación Española contra o Cancro. A xornada comezou ás 11:30 cunha andaina para todo tipo de persoas que quixeran compartir esta iniciativa solidaria. O humorista Pepe Capelán e o actor Rubén Ríos foron os encargados de dar a saída. Ao finalizar a mesma, dedicáronnos unhas palabras. Que tal? Son Pepe Capelán do programa Bamboleo da Televisión de Galicia. Ti es Pepe? Sí, e ti? Ah, ti es Pepe. Sí, e ti es Rubén. Sí, son Rubén, sí. Ríos, non? Sí, Ríos, Ríos. E aquí estamos na rúa, na primeira, que carreira e andaina popular contra o cancro. Que está moi ben porque se non queres correr, podes andar. Podes andar, e se non queres andar, podes correr. É que estas iniciativas están moi ben porque complementan a loita contra unha enfermidade coa actividade física que é tan importante para manternos en forma, para manternos tan guapos como estamos nós, e xóvenes, con 52 anos que temos cada un, e non Eu se nos aínda non botan. cheguei, estou nos 50. Pero isto é de facer deporte, e vida sana, é o que hai que vida facer. sana, sí. E fomentar máis estas iniciativas. Totalmente. Moita saúde, moita forza e viva o atletismo, que estas iniciativas cada vez vayan a máis. Ás 12 era a hora programada para a saída da carreira solidaria. Tras completar un circuito totalmente chairo de aproximadamente 2,5 km, se presentaría en meta o primeiro clasificado, Hugo Sánchez Gil, do Club Adas Proinor. Estas son as súas impresións. Hola, buenas tardes. Estamos aquí en la carrera contra el cáncer, la asociación que preside mi suegra, que es la presidenta. Venimos aquí a representar a nuestro club Adas del Barco, nuestro mister Tinín. Yo me llamo Hugo Sánchez y vengo en apoyo a apoyar esta carrera porque es una iniciativa que me gusta y es buena pa la gente que supera esa grave enfermedad. Venimos a luchar a nuestra manera, que es lo mejor que se nos da al correr, y con sufrimiento y por una buena causa merece la pena venir y que se apoyen estas iniciativas que llaman a mucha gente. Grit Agen sería a primeira muller en chegar á meta. Unha vez rematada a súa participación, comentounos a dureza da proba debido ás altas temperaturas que se viviron durante a mañá do domingo. Me llamo Grit Hagen, soy alemana, pues corro aquí en la rúa por una buena causa contra el cáncer. Pues fue una carrera muy dura, es que se sudaba mucho porque hace mucho calor allá, de repente aquí en Galicia también a veces hace calor. No se me hacía nada fácil la carrera porque estaba en los últimos metros luchando contra Mónica, que también es del Club Adas del Barco. Yo espero que se anime siempre más gente a hacer deporte porque yo también estoy entrenando aquí mis alumnos que para ellos es la tercera carrera y lo hacen muy bien, la verdad. Ao finalizar a proba, puidemos conversar co alcalde da Rúa, Avelino García, que se mostraba moi satisfeito polo desenvolvemento da proba. Pois nada, moitísimas gracias a todo o mundo por participar, a Rubén Ríos e ao seu compañeiro por ser os padriños deste evento que por primeira vez facemos en a Rúa, por esa solidaridade que mostraron os máis de 500 persoas que hoxe se deron cita aquí, e invitalos evidentemente a que sigan colaborando coa Asociación Española contra o Cáncer e por suposto invitalos á Rúa como alcalde que son deste pueblo para que isto continúe, para que o deporte siga sendo pois un ánimo máis, un estímulo máis e que a solidaridade non decaiga e seamos capaces de vencer esa terrible enfermidade. Moitísimas gracias a todos, estades convidados sempre que queirades a vir á Rúa. We're only here to make you go.